E non é solamente os gastos, se isto bota moito tempo, pois ao final valo vender con 3 ou 4 meses. Entón xa non é un becerro que é cebao, nin é un becerro que sea pequeno. Non che van pagar o que realmente fixeche xa por eles. Segue habendo mosquitos e tamén avespas. Precisamente porque os termómetros non dan baixado, outra das pragas do noso agro non termina de marchar. En outubro rexistráronse 3 ataques mortais de avespa velutina. A última vítima foi un cazador que pisou un niño accidentalmente. E por se fose pouco, dende onte, os que teñen galiñas saben o que toca. Vamos, pitas. Pa dentro, hai que ir pa dentro. As temperaturas anormais están favorecendo o tránsito de aves migratorias coa gripe aviaria. E agora todas as galiñas teñen que quedar confinadas, por moito que o galiñeiro sexa pequeno. Non poñerían ovos, estresaríanse e non farían nada. Terei que chamar a alguén que me veña a facer o teito. E é que o frío non asenta e os bechos, véxanse ou non se vexan, seguen castigando o campo. E o das galiñas que último, claro, xera moitas dúbidas, porque dirán vostedes que precaucións teño que tomar se teño 4 galiñas na casa, se como carne de polo, ovos, Bernardo. Pois imos ver, Rocío, se vos parece unhas pautas básicas de prevención, porque o Goberno publicou o nivel de risco por gromos de gripe aviaria no último mes. Aquí vemos no mapa como de outubro a novembro aumentaron esas zonas escuras, en Galicia sobre todo, no norte e na metade oeste. Así que mellor ter en conta o que imos contar. O primeiro, a hixiene persoal. Lavaremos frecuentemente as mans tras manipular carne ou ovos crus, limparemos utensilios e separaremos alimentos crus de alimentos cocidos, vale? E usaremos vestimenta exclusiva pro manexo dos animais que tamén lavaremos tras tratar con aves. Esa vestimenta lavarémola despois de manipular galiñas, por exemplo. Vixilancia sanitaria, outra pauta. Avisar o veterinario se se detectan aves enfermas ou mortas sen causa coñecida. Se non sabemos por que morreron, avisamos o veterinario. Evitar contactos innecesarios. Reduciremos o contacto directo coas aves, especialmente no caso dos cativos, vale? En lo que se refire á alimentación, que pasa se como ovos ou carne de polo? Ata o de agora, os casos humanos detectados asocianse ao contacto directo e prolongado con aves enfermas ou tamén cos seus ambientes. Consumir estes produtos é seguro sempre que estean ben cociñados, por riba dos 70 graus, din os expertos. A enfermidade é moi termolábil, que se chama, é dicir, o virus destrúese facilmente coa calor. Non hai motivos para cambiar os hábitos alimentarios nin tampouco restrinxir o consumo de produtos avícolas, pero mellor evitar o consumo de aves enfermas ou de aves mortas sen causa coñecida ou de granxas non controladas, porque o risco de contagio a través de alimentos é pequeno, pero aínda así existe. Vale? Imos agora ata unha explotación de Pantón, na que a máis de pitas teñen vacas, polo que a situación actual é unha dobre ameaza progando, Óscar. Pero totalmente, Bernardo, unha dobre amenaza. O que temos aquí agora mesmo son as pitas. Bueno, as pitas, os poliños que xa os están aquí pois coidando pouquiño a pouco neste sistema que tedes aquí montado, Xosé, que como vai? Contame un pouquiño. Nada, pois este é o sistema que utilizamos para os polos de engorde, que son unhas casetas móviles. En canto ao tema da gripe aviar non temos problema, porque van recubertas con malla, co cal non teñen contacto ca fauna salvaxe, e son unhas casetas que movemos diariamente, así os polos acceden a novos pastos todos os días, e deixamoslle tempo de descanso suficiente tamén ao solo para que volvan outra vez ao mesmo sitio. Porque claro, se están sempre no mesmo sitio de alguna maneira, hai máis risco de enfermidade, non? Sí, é un sistema que ao non botar máis de 2 días no mesmo sitio, pois non teñen tanto risco de virus e enfermedades, porque normalmente onde solen proliferar é nos excrementos dos propios animais, e así non necesitamos pois tratalos con ningún tipo de desparasitación, nin vacinas, nin nada polo estilo. Unha solución natural de todo, pero ademais é que tedes tamén, por aquí tedes os becerros. Vos tedes dobre amenaza, que parece o nome dunha película de Steven Seagal, pero tamén é o que estades vivindo aquí, xa sei. Sí, temos tamén as vacas e os becerros, por o tema da dermatose tamén é un problema que está aí tamén no aire. De momento, bueno, parece que está máis ou menos controlado. Agora que ven o inverno parece que
que diminúe un pouco o risco, porque os mosquitos non teñen tanta actividade e a enfermedade depois transmítese a través dos mosquitos. Entón, bueno, un pouco aí con cautela a ver que pasa de cara á próxima primavera e o próximo verán. De cara, sobre todo, tamén a poder recuperar as feiras, vos, de momento, xa tedes algunha maneira de mover os becerros. Sí, algún becerro está saindo directamente para algún cebadeiro e eso, esperando, pois, bueno, en principio as feiras van a estar pechadas ata o día 30, parece de momento, e a ver como vai evolucionando a cousa. Esperemos que ben, pero senón estas galiñas e os becerros e todos están perfectamente cuidados por estas festas que temos por aquí, compañeiros, coas que quero despedir. Desde aquí, Rocío, mandamos de volta a conexión con estes pequerrechos. Que ben acompañado estás, Óscar, un biquiño grande, compañeiro. 11:55 minutos, temos xa do outro lado, amigo do termómetro, Juan José Badiola, veterinario, director do Centro de Encefalopatía e Enfermedades Transmisibles Emerxentes. Que tal, Juan José? Moi bons días. Bueno, o primeiro que te quero preguntar, Juan José, porque outro día che leíamos nunha entrevista que agora mesmo con todo o que estamos vendo, pois non estamos alleos, non, a vivir o que se chama pois as zoonoses, non? Estas enfermidades que se transmiten, non, de animais a humanos. Poderíamos vivir pois unha pandemia como a da COVID? Bueno, en este caso parece. Yo en principio pensé que era una posibilidad, porque al haber tantas y tantos animales, tantas aves infectadas, pensaba yo que era posible que hubiera una mutación en cualquier momento y que empezara ya una pandemia. Pero afortunadamente no ha ocurrido. Ha habido algunas infecciones, como ya se ha dicho, en animales, sobre todo de animales a granjeros, normalmente avicultores, pero además han sido casos relativamente leves, pero después lo que no ha ocurrido es la transmisión de humano a humano, que sería lo que podría suponer un riesgo por la pandemia. Y eso, aparentemente, el virus no lo ha logrado, por lo menos de momento. E que non o faga. Que che parecen estas medidas tan severas que se están adoptando, esta que se acaba de adoptar? Bueno, es una medida, se había adoptado una primero, que entró en vigor el lunes pasado, que era eso que se está haciendo para el resto, pero solo en las zonas de riesgo de España. Pero ahora el Ministerio pues, ha decidido que posiblemente era mejor hacerlo extensivo a todas las granjas que están al aire libre, los animales están al aire libre, para evitar ya cualquier contagio que pueda ocurrir en cualquier parte de España. Porque es verdad que, aunque hay zonas de riesgo por zonas de humedales, en fin, hay especial acumulación de aves silvestres, pero también es cierto que hoy las aves silvestres se mueven libremente en todas las direcciones y puede haber contaminaciones en cualquier lugar de la geografía española, ¿no? Entonces, bueno, pues es una medida temporal también, hay que plantearlo así. Yo creo que esto no va a durar mucho, la verdad. Yo sé de los que he estado diciendo sistemáticamente sería unas 3 semanas, una cosa así, hasta final de noviembre, que es el periodo que se supone que ya dejarán de venir aves del norte de Europa. Por último, Juan José, xa sabes que aquí en Galicia temos moito abastecemento, non? Moita xente que igual ten pois 4 galiñas na casa e que nos está vendo e di, bueno, pois pobriñas, pa 4 galiñas que teño, deixo as soltas. Que lles dirías? No, que mejor que se atenga a la normativa vigente. Entonces, entre otras cosas, porque les pueden multar, porque lo que está establecido es que es para todas. Y además nunca se sabe el riesgo dónde está. Puedes afectar a una población grande y a una población pequeña. Imagínense que esas gallinitas están ahí sueltas y que casualmente toman contacto con una ave silvestre que está acuática normalmente, que está contaminada. Claro. Y entonces las puede contaminar. Y entonces yo pienso, ese granjero que va a pensar que se ha muerto 1, 2, 3... y que, bueno, pues que podría, él no es consciente que pudiera ser eso, pues lógico y natural, pero podría ser, y entonces podría infectarse, porque seguro que ese granjero no va a usar, manipularlas con guantes o con mascarilla y demás, porque supongo que no ve riesgo, y podría infectarse incluso, ¿eh? Claro, pois aí queda a súa recomendación. Moitas grazas, como sempre, Juan José Badiola, por atender a chamada do termómetro. Un placer estar con vosotros, ya sois amigos, ¿verdad? Claro que sí, xa da familia. Unha aperta, un abrazo. Adiós. 11:58 minutos, sempre interesantes os consellos e o punto de vista de todo un experto como a él. Bueno, Carla, eu dicía ao inicio que ademais con isto que nos xogamos moito, porque hoxe volvemos a coñecer o dato da inflación, unha décima arriba, e o prezo dos ovos, e aínda non comezar a crise, cando coñecemos este dato, se está tirando moito destes prezos, non?
Claro, e o que comentaba o granxeiro, o primeiro que falou, a mí chamábame a atención porque, claro, se as feiras están pechadas durante 3-4 semanas, a venda destes produtos de gandería se paraliza, polo tanto, é unha doble causa de encarecemento, ¿no? Se a oferta diminúe, obviamente, o prezo sube, ¿no? Pareceme sumamente importante prevenir, é sumamente importante transmitir a xente que ten explotacións non profesionais, que en Galicia son nada máis e nada menos que 150.000, é dicir, 150.000 explotacións non profesionais, esa xente ten que cumprir con esta normativa, pero polo seu propio ben. É dicir, non estamos ante unha crise que sexa menor, sobre todo porque, ao parecer, ata o de agora, os problemas producíanse pola emigración de aves, ¿no? Pero dende o ano pasado, esa emigración de aves parece que non está directamente vencellada ao contaxio, sino que se produce, está desestacionalizado, é dicir, o contaxio se produce durante prácticamente todo o ano. Por lo tanto, xa non solamente a medida de cubrir é suficiente, ¿no? Sí, por facer un paralelismo coa pandemia que vivimos aí non tanto nós, non? Que os pequenos comportamentos individuais, Miguel Ángel, pois tamén eran importantes. Por suposto que sí, é dicir, este é un fenómeno creciente, é dicir, cada vez, desgraciadamente, o cambio climático e a globalización, o transporte multilateral de alimentos e deste tipo de cousas, vai a facer que estas cousas sexan máis frecuentes en pouco tempo. O que a mí me preocupa, ao marxe das medidas de precaución, que por suposto, é a incidencia nos prezos e na economía en xeral. O que vai pasar, o que está pasando con este tipo de cousas, é que, evidentemente, o precio do ovo é máis caro agora, pero o que vai a quedar é unha media ou unha mediana É dicir, que isto que estamos avanzando xa non se retroceda, non? Hai un exemplo moi reciente, bueno, relativamente reciente, que é o precio dos carburantes, non? É dicir, cando o tope estaba nun euro o litro, todo o mundo veía esa barreira como prácticamente infranqueable. Bueno, franqueouse por motivo de determinadas crisis mundiais e hoxe é absolutamente normal que o precio este por riba sobre todo un produto como este, non, Ana, que cada vez ten máis demanda, que xa non é só un produto de primeira necesidade, senón que tamén agora o recomendan todas as dietas e que cada vez se consume máis. Dende logo, enviamos ao inicio a unha muller dunha explotación nun dos vídeos que xa dicía, se confinamos as galiñas, vanse estresar, non van poñer ovos, a consecuencia máis inmediata entón, xa están advertindo, vai seguir subindo o prezo do ovo e xa falamos dun 18% no último ano. Aínda así, creo que é importante facer un chamamento á tranquilidade. A situación en Galicia está absolutamente controlada, non temos ningún foco de gripe aviaria en Galicia e iso é o importante agora mesmo, pero hai que cumprir estas recomendacións que están a trasladar as administracións, as autoridades. Sabemos que son medidas que funcionan, que ás veces efectivamente non gustan, por unha banda, quizáis pola incerteza, ver canto tempo vai durar este confinamento. Bueno, 3 semanas, aí dixo Badiola, a ver se é así. O gallá que sexa así, pero é algo que polo de agora non sabemos canto pode prolongarse esta situación. Logo, o prezo do ovo, que vai seguir subindo. Bueno, pois son cuestións que preocupan, é lóxico, pero hai que cumprir. É lóxico, hai que cumprir, aínda que só sexa porque nos vai no peto, Alejandro, que isto a xente o entende de seguido. Imos a recordar, porque no BOE, cando se publicaron estas medidas, veñen aparelladas multas importantes para quen incumpla, non? Sí, xa falábamos onte, non? Ata 60.000 euros, dende 3.000. A multa mínima son 3.000 euros, que xa é unha cantidade moi importante de diñeiro, e reitero, esta é a mínima. O cal pode chegar hasta 60.000, evidentemente en casos especialmente importantes, cunha reiteración da actuación, probablemente ante explotacións de tipo profesional, non ante xente particular, pero hai que ter en conta que hai unha inspección importante, a Policía Autonómica sí que fai revisións da situación
circulan, o Seprona tamén mesmo, circulan polas explotacións, se detectan comportamentos que vayan en contra da normativa sanitaria, as sancións son moi importantes e a administración, sempre digo o mismo, é como a roda de muiño, é dicir, pode tardar en chegar, pero ao final chega e aplasta, porque é moi potente a hora de executar esas sancións e hai que ter cuidado.